Ida licuada, etérea do Partido Popular, e non por responsabilidade seguramente da persoa que a trouxo, pero sí do grupo que sustenta a esa persoa, seguramente porque estamos ante unha política resultado da batidora dos recortes. Na iniciativa vostedes falan de impulsar, de que a Xunta ten que impulsar, non. A Administración Pública ten a responsabilidade non de impulsar, senón de garantir un dereito básico como é o dereito de acceso á cultura e ao mesmo tempo do dereito de acceso á educación e á formación, porque para iso deben servir as bibliotecas, porque son parte fundamental dunha sociedade democrática. Ben, na súa iniciativa mesmo, en algún momento parecía que as bibliotecas eran como un ente abstracto, onde non había persoas. Aquí sí que falou vostede do profesorado, pero na iniciativa non aparece, como non aparece tampouco o persoal que leva as bibliotecas da rede pública, que son precisamente esas bibliotecas que coñecen ese canon que aquí presentou e defendeu AGE, que había que eliminar e eximir as bibliotecas, museos, arquivos, hemerotecas, fonotecas e filmotecas públicas do préstamo, do canon por préstamo ou adquisición. E aquí, vostedes, quero lembrar que se negaron a apoyar esa exención. Por lo tanto, vostedes apoyaron aquí unha cousa totalmente contradictoria con respecto a esta iniciativa. Outro que se negaron, cando se fala das bases reguladoras da subvención plurianual a concellos para mellora das coleccións bibliográficas, nos denunciamos, Alternativa Galega de Esquerda, que era unha subvención discriminante e injusta, e non que se collemos as dúas iniciativas, a do canon e esta das bases reguladoras, era un ataque ás bibliotecas, era un ataque ao dereito de acceso á cultura, era un bibliocidio. Podemos proseguir, aquí xa se dixo, xa se falou dos orzamentos dedicados á cultura en xeral, pero as bibliotecas en particular, bibliotecas tanto da rede pública como as bibliotecas escolares a través do programa 423A, só coñeceron os recortes. No ano 2014 o gran recorte, despois proseguiu no 2015 conxeladas todas as partidas excepto precisamente a da adquisición de fondos bibliográficos, que quedou reducida a 355.000 euros, e neste ano todas conxeladas basicamente, e falamos de bibliotecas escolares. A eses recortes económicos hai que falar lóxicamente os recortes que se deron nos centros educativos, no persoal, ese profesorado que ten que atender esas bibliotecas, porque cando se recortan na plantilla de docentes, recortanse as posibilidades horarias para manter esa biblioteca dinamizada, para manter esa biblioteca aberta e para mantela, lóxicamente, con todas as garantías, porque cando se recorta en persoal e se recortan as posibilidades horarias, a biblioteca, lóxicamente, permanece menos horas abertas. Por lo tanto, a súa iniciativa, repito, é unha iniciativa de buen rollismo. Sí, vamos, nos estamos a favor das bibliotecas, creemos nas bibliotecas e na tarefa que fan, pero logo a realidade é teimuda. A realidade dos datos económicos, a realidade das distintas iniciativas que vostedes votaron abaixo co seu voto mayoritario, indican claramente que vostedes non están a favor das bibliotecas, nin da rede pública, nin das bibliotecas escolares, porque non se pode facer máis con menos. Eso é unha falacia na que vostedes están instalados e siguen defendéndoa día sí e día non. E nos demostramos desde que goberna Núñez Feijóo, o que se produciu en Galicia foi un ataque continuado a todas as posibilidades culturais de Galicia, e xa non digamos no sector do libro en galego, non digamos no sector da traducción en galego. En todos estes aspectos que se defenderon en comisión ou tamén no plenario, vostedes dixeron que non, e polo tanto esta iniciativa entendémola como unha iniciativa de querer facer unha louvanza a un goberno que realmente o que fai é dinamitar as posibilidades culturais do sistema bibliotecario de Galicia, pero tamén do sistema cultural en xeral. Nada máis e moitas grazas. Gracias, señor Ron.